Ola, son Fran da Lobeira e veño a dicirvos que con motivo dos 25º encontros para a normalización lingüística que este ano poñen o foco no ámbito socioeconómico, o vindeiro 17 de outubro, a iso das 12:30 da tarde, terá lugar a palestra Vender en Galego, promoción e intervención, que presentará e moderará Bernardo Penabade, en a que intervirán Emi Candal, da Setorial de Cultura Espazo COP, Xosé Carballido, da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, Xosé García, da DAC, Asociación Galega de Deseño, e Paulo Rodríguez, de Dina Hosting. E de novo tiven a sorte de poder falar por adiantado con eles, e isto é un breve resumo do que me dixeron. Oe, cal é o vosso ámbito cronolóxico cultural? A Sectorial de Cultura, Turismo, Ocio e Medio Ambiente de Espazo COP naceu no ano 2019. Espazo COP é unha unión de cooperativas, unha unión de empresas que traballa en distintos sectores empresariais e recolle asociados de distintos sectores empresariais, máis nesta ocasión eu represento aquí a sectorial que acabo de nomear e aí nacemos no ano 2019 para recoller un pouco as inquedanzas, necesidades e promoción deste modelo empresarial, do modelo cooperativo dentro do sector. A Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, a IRIADE, nace fai aproximadamente uns 15 anos dentro do colectivo Galeguizar Galiza. Este é un colectivo que impulsa o foro Enrique Peinador e créase, digamos, seguindo o modelo das Irmandades da Fala, aquelas que se crearon a principios do século XX. O objetivo, no caso da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, créase esa Irmandade para intentar potenciar o uso e a utilización da lingua do galego nun sector estratégico tan importante e como para o noso país, como para Galicia, que é o sector agroalimentario. Somos a Asociación Galega de Deseño, fundouse no ano 2006, e somos unha asociación profesional que representa a deseñadores de calquera das disciplinas. Sí, na Dina Hosting dedicámonos ao alexamento web, ao registro de nomes de dominio. Fundamentalmente, o que proveemos son as condicións necesarias para que particulares, negocios e empresas pois dispoñan dunha presenza online con garantías. Comezamos con esta actividade pois, en torno a 2001-2002. En principio, o proxecto estaba orientado á creación de páxinas web. Co desenvolvemento do sector de internet no país, pois foi orientado máis a prover a parte máis de alojamento e de servidores. E por que credes que o vosso proxecto é considerado un modelo de boas prácticas? Pois eu entendo que unha unión empresarial como Espazo COP é recoñecida como un modelo de boas prácticas porque a nosa vinculación, a relación con todas as asociadas e os asociados da unión sempre se fai en galego. E isto é unha marca de calidade, de boas prácticas e tamén unha forma de mostrar o noso, unha das nosas características, que somos empresas asentadas no territorio. A imaginación e o dinamismo, a amplitude de variedade de espacio no que nos movemos, a diversidade de proxectos e propostas que realizamos, fai que a Irmandade sea un referente, digamos, no traballo de recuperación destes espacios para o idioma galego. No? Na asociación sempre tivemos como primeiro idioma o galego, como non pode ser de outra maneira, todas as comunicacións internas que facemos en galego e tanto as públicas tamén, aínda que a web está en dous idiomas. Sempre que podemos nos comunicamos no noso idioma. Non fai pouquiño tamén nese tema da linguaxe, pois a DAG mudou todos os seus estatutos e todas as súas comunicacións por unha linguaxe máis inclusiva e supoño que eses esforzos pois farán que se avista desa maneira, non? A ver, seguramente non me corresponde a min dicir en que aspectos somos ou podemos ser un modelo, pero desde logo sí que reivindicaría pois esa aposta polo uso do idioma da clientela como parte esencial dun servizo de calidade, non? E nese sentido e tamén os demais pois sempre procuramos dar o servizo que a nós como clientes tamén nos gostaríamos de receber por parte das prestadoras de servizos, non? En que destaca polo uso da lingua galega? Pois destaca en que como unión de empresas, de un modelo empresarial, a súa relación con estas, coas empresas asociadas, faise en idioma galego. Non o entendemos de outro xeito, non o entenderon xa as que nos precederon na dirección de Espazo COP. Se como modelo nos sentimos partícipes de un territorio, entendemos que o noso modelo fixa emprego e fixa poboación neste territorio, facémolo no noso día a día neste idioma. Dicía eu antes que nos consideramos que a promoción
do uso da lingua galega non pode circunscribirse exclusivamente a espacios da cultura ou espacios da literatura, non? Creemos que debe permeabilizarse a todos os ámbitos da vida cotiá. Por lo tanto, creo que este é un pouco a virtualidade destas irmandades, non? Non sabría decirche moi ben, supoño que porque intentamos ou nos comunicamos principalmente na nosa lingua e tentamos facelo en todos os canles de comunicación que temos e puntos de contacto con diferentes tipos de audiencia ou de xente que nos segue. A ver, no noso caso, o que facemos fundamentalmente é localizar toda a nosa comunicación social aos idiomas dos territorios nos que temos actividade comercial, ¿no? Entón, nese caso, pues, calquera cliente que contrate os nosos servizos pues, é atendido tanto en o soporte como a posvenda, como todas as interfaces os que ten acceso para poder usufruir os servizos no seu idioma. E está a libre escolla do propio cliente. E cal é a vosa visión do uso da lingua no voso sector? Podo falar especialmente do eido cultural, que é no que desenvolvo o traballo na cooperativa na que eu formo parte. Estamos en unha situación de impasse, é dicir, eu creo que non se está observando un decrecemento do uso, nin da demanda do uso no sector cultural, mas sí hai certas voces de alerta que teñen que ver pois, un pouco con como prolifera o consumo de producto cultural, de producción cultural en outras linguas, nomeadamente en castelán, e nomeadamente cando esta vai dirixida á mocidade. Mas diría que en un momento aí de impasse, vale? Que sí que o visualizamos esas alertas, pero bueno, creo que estamos aínda en tempos de posible recuperación. Vamos a ver, hai 20 anos había escasamente unha dúcia de viños etiquetados en galego. A Asociación Álvaro das Casas otorgaba unhos premios a viños que estuveran etiquetados en galego. En ese xurado de hai 20 anos ou 20 e poucos anos, tiñamos o xurado en riba da mesa 6 botellas de viño. Hoxe hai máis de 400 marcas de viño etiquetadas en galego. Este avance sí que se percibe. Non só no tema do viño, sino que no resto tamén de produtos agroalimentarios está a percibir este avance importante. Non? Podemos concretar, digamos, podemos resumir a pregunta con unha resposta de que progresamos adecuadamente. Non? Con respecto ao uso da lingua no noso sector, supoño que aquí, claro, dependerá moito da experiencia que cada un teña a hora de traballar con diferentes clientes e ese tipo de temas. O que sí notei é que cada vez é menos, como menos problemático ter que explicar a xente que se debe de empregar o galego nas comunicacións, cada vez, baixo o meu punto de vista, se entende, e incluso o ven como normal, sobre todo cando traballas para, como é o caso de Galicia, onde moitos de nós traballamos para empresas pequenas ou pymes, onde moitas veces o seu cliente está na área máis próxima, non? Na comunidade autónoma. Eu son un deses diseñadores que sempre digo que se estás comunicando para esta área, pois, por que non facelo en galego? Porque van a ver que como algo máis achegado, máis cercano, ¿no? No que se refira a nosa actividade en particular, pois le vemos desempeñando a nosa actividade comercial pois desde o principio con toda a naturalidade e sempre intentando falar o idioma de cada cliente dentro das nosas posibilidades contextuais, ¿no? É dicir, en galego, en español, e despois fomos incorporando outros idiomas como inglés, o catalán e o portugués, que son, digamos, os idiomas da nosa contorno. Entón, nese sentido, non houve ningún tipo de variación ao respecto, sempre mantivemos esa política e, digamos, unha cuestión fundacional do noso proxecto empresarial e en nada mudou fora de, pois, digamos, questóns de inversión na infraestructura, na lógica de organización, este tipo de política de cualidade e este tipo de cousas, ¿no? E xa para rematar, como está actualmente a receptividade entre a clientela? Si entendemos a clientela como todas as cooperativas que se van incorporando á Unión, a Espazo COP, e, por tanto, sendo do sector ao que facemos referencia a sectorial, pois eu diría que ben, a verdade é que somos en este momento 58 cooperativas, formamos parte da sectorial de cultura, turismo, ocio e medio ambiente, e o incremento, pois, dende o ano 20 está sendo moi importante. É un modelo que neste sector está encaixando ben as persoas que emprenden e o fan dende o modelo cooperativo están aí interesadas en facelo en unión, coñecendo a outras que xa o fixemos antes, poñendo en común experiencias. Por lo tanto, como che decía, dirixímonos a estas novas cooperativas en galego, acompañámoslas en galego na súa creación e despois vanse incorporando de forma constante. Nos creemos que se produciu un avance significativo
desde o momento en que as empresas agroalimentarias e os pequenos productores artesanais tamén dieronse conta de que a utilización de galego na súa etiquetaxe e nas súas relacións comerciais é un valor engadido ao seu produto final. Por outra banda, consideramos tamén que o público obxectivo está a recibir con agrado esta iniciativa. Por un lado, temos o consumidor galego que lle gusta, digamos, a iniciativa ou pode ser cómplice porque a considera un valor propio de orgullo, de autoestima. E ademais, por outro lado, está o consumidor foráneo. Eu creo que o consumidor foráneo, tanto que visita Galicia como que compra o noso produto no mercado de fora de Galicia, o feito de que o viño este, digamos, etiquetado en galego, pois un viño de Galicia que este etiquetado en galego, por exemplo, un produto, unha conserva etiquetada en galego, digamos, lle transmite certa garantía de autenticidade, de orixe do produto, non? É a presencia de etiqueta en galego, no idioma de orixe onde se produce este elemento, empeza a facer normal o que debería ser normal, non? Ben, aquí hai que diferenciar igual dúas cousas. Unha cousa é o noso cliente e outra cousa é a clientela. Ás veces, pois, contamos con algún tipo de feedback ou de resposta por parte do cliente onde nos di como é ese tipo de clientela e como pode aceptar o novo galego. Eu ata agora non me atopei con ningún cliente que me dixera que o galego pudera ser un problema, salvo naqueles casos onde a súa actividade é para un público internacional ou como aquí tamén aí se traballa bastante para temas de turismo, pois igual, ás veces hai que adaptarse, non? Pero eu, como decía antes, non noto a receptividade boa, non vexo que se xa unha porta, un problema. En canto digital, que cada vez hai cousa, é dicir, cada vez nos comunicamos, as ferramentas son máis digitais, sí que o problema non é tanto no idioma, senón en ter que manter dous idiomas, non? Moitas veces. E eso sí que a moitos clientes lhe supongo un escollo, porque é un esforzo tanto económico como de recursos, non? Entonces, cando ti tens que comunicar en castelán e en galego, ás veces, por optimizar recursos, sobre todo económicos, pois decides facer solo nun idioma, non? A receptividade da clientela, salvo casos especialmente ideologizados ou recalcitrantes, sempre foi e é excelente, positiva e empática, e deso temos cero dúbidas. Vender e prestar servizos en galego é, sen dúbida, pois, un plus de calidade. Dache unha sensación de proximidade, dun compromiso co servizo, con independencia de que o teu cliente se exprese en español ou noutro idioma. E con iso gustaríame ser moi moi claro, non? Entón, que o que se pasa? Que iso contrasta co uso efectivo que fai a clientela do galego, é dicir, das ferramentas. Nos damos a opción de que as persoas escollan en que idioma queren ser atendidas. Entón, encontrámonos con que apenas un de cada cinco clientes, dos que se circunscriben a territorio galego, só un de cada cinco clientes selecciona o galego como idioma das aplicacións ou como escolla para seren atendidas en galego, independentemente de que despois espontaneamente, pois, cando chaman por teléfono ou envíen un correo, son libres de, evidentemente, non condiciona en que idioma inician a conversa. Mas si notamos estadísticamente ese dato, non? Que penso que é sintomático e que, de alguna forma, desde a década de 2000 non se volveu a recuperar un traballo específico para consciencializar a sociedade do importante que é para visibilizar a nosa comunidade lingüística, que existimos como galego falantes, as administracións e nomeadamente as empresas. Desde logo que de xustiza hai que reivindicar a que as empresas que non son de matriz galega ou sendo matriz galega pois non teñen ese compromiso co idioma, está claro que a reivindicación é o primeiro paso para ver favorecidos os nosos direitos lingüísticos, mas tamén hai que practicar. E o certo é que é un xesto que reivindicamos máis do que practicamos, o que é preocupante, non? Entón, aí sí que, digamos, dentro do que é a miña experiencia profesional en Dina Hosting, pois o uso do galego efectivo é moi inferior, ao uso na rúa, para que se me entenda. Ata aquí este entrante, Bernardo, son todos teus.